Unha das maiores redes sociais é YouTube, onde os youtubers suben contido para os seus suscriptores. Hoxe imos falar con MrBeat. El vai nos amosar o mundo do youtuber desde máis cerca. Ahora paso. Boas tardes, Omar. Antes de nada, quero agradecerche que estés aquí para concedernos esta entrevista. Bueno, boas tardes. Gracias por pensar en mí para facer esta entrevista. En primeiro lugar, ti que eres youtuber, como consideras o traballo de ser youtuber? O traballo está moi ben porque se é algo que che gusta, se non o faz, pero está mal visto ou mal valorado para o que hai que facer. Hai moito traballo detrás, moita preprodución, e a xente pensa que coller unha cámara, facer todas as chorradas e facerte viral e non é así, sabes? Pouco a pouco vais valorando máis, vais entendendo máis o que é, pero bueno, está ben, se che gusta e... Edites estudos para facer isto? Estudaches algunha carreira? Sí, inda que non fai falta, non é necesario, xa que calquera pode facer unha cuenta en YouTube e subir videos. Eu sí que teño educación, formación superior en producción de audiovisuais, radio e espectáculos, o que me facilita moitísimo o traballo e demais. Como chegaches ti a ser creador de contido para YouTube? Pois xa cando estudiaba, pois quería crear contido e a única maneira de difundilo era YouTube, para enseñar aos amigos, aos compañeiros e demais. Entón, aí empecé fai moitísimos anos, pero non pensando en crear contido de maneira habitual, sino de usando a plataforma como un medio para subir o meu contido e que alguén o pudera ver. Ah. Sen ter que pasar yo un vídeo un por un. E ti canto tempo podes pasar en editar vídeos a semana? A ver, eu depende moito das etapas, xa que hai etapas, digamos, tempadas nas que subes moitos vídeos, outras nas que estás preparando simplemente non subes nada, pero nunha tempada de traballo duro, pois como un traballo normal, pode estar 8 horas editando, dependendo da dificultade do vídeo, pode estar desde un par de horas para un vídeo ou 3 días para outro. É moi relativo, en canto a efectos e demais. As ideas que tes ti para os vídeos, surdente no momento ou xa estes pensadas? Eu teño unha máxima que é facer algo que eu quixera ver. Partindo desa base, desa premisa, pois dependendo tamén as tendencias que hai, os propios seguidores danche ideas ou ves o que funciona e o que queren, e se me gusta, pois tiro por aí. É un pouco 50-50, pensar que podo facer que entreteña, que ideas que colles de un lado, que colles de outro, vas creando. Non é algo que... Bueno, a veces tiraste unha tarde pensando ideas e surden vídeos moi interesantes e outras veces, pois non. A veces colles a cámara, sabes, tens unha idea moi liviana e poste a gravar e sabe todo, fluye. Moita improvisación. Acostúmaste a improvisar. E YouTube, a maioría dos youtubers son xente moi nova. Ti ata cando te ves sendo youtuber? Bueno, eu teño a suerte de coñecer moitos youtubers moi grandes e influentes no mundo hispano, e na que hai xente xoven, pois tamén hai xente moito maior que eu, creando contido de moita calidade e que ainda ten moita trayectoria. Hoxe entendemos que moi... hai moita xuventude porque tamén hai plataforma e xoven. É dicir, estamos acostumados, e máis os que crecemos con YouTube, a ter sempre YouTube, pero YouTube fundouse no 2006. Tampouco hai tantos anos, o sea, sí son anos, pero é unha plataforma xoven. Entón é normal que os youtubers que máis tempo teñen para crear contido e que despois despuntan son xoves. Pero hai creadores de contenido de hasta 70 anos. Bueno, todo dependerá do contenido, do ben que te sentas e de como fluye a túa carreira no mundo audiovisual, porque isto é unha adaptación do mundo tradicional. Eu traballei na televisión, traballei en radio, e pódese ver como unha adaptación ás novas tecnoloxías. Todo dependerá de como fluya e de como perdure, pero bueno, eu non lle poño límite ao tempo. Só o tempo dirá hasta cando vou estar e como. Mirando como é o proceso dos vídeos, de manter unha canle, ti crees que é moi difícil eso de manter unha canle de YouTube? Se
Esto siempre é o mismo, ¿no? O mesmo. Se queres vivir disto, é complicado empezar. Porque igual que calquer negocio, tens que botarle moitas horas, moito traballo, e non é cousa de dous días. Aí verá, hai xente que ten sorte, pero non. Unha vez estás traballando de maneira profesional nel, non é tan fácil como a xente pensa. Non é difícil porque enténdese que che gusta, que... Bueno, tens que ter dotes de edición, de producción, de moitas facetas que a xente non valora, pero se che gusta e estás disposto a dedicarlle tempo a traballar e a aprender e seguir renovándote porque as tecnologías avanzan moi rápido e o que facía falta fai dous anos ou tres anos cando eu empecéi non ten nada que ver co mundo actual e coas tecnologías actuales. Entonces, se te gusta, aprendes e sempre te estás renovando, non é difícil porque estás disfrutando. Se o faz por puro traballo, pois é un traballo moi que vai levar moito tempo e que vas a sufrir porque son moitas, moitas horas. Nunca desconectas porque sempre tens que estar actualizado. E ti, aparte de dedicarte a crear contido para a plataforma, traballas en algo máis? Houve moitas etapas, houve etapas nas que estudiaba e creaba contido, traballaba en un... bueno, en televisión e demais e creaba contido, despois traballei en outros sectores, e sí que houve un momento no que traballei solo, con creando contenido, contido. Neste momento, sí estou traballando nunha agencia, a par que creo contido, pero estou traballando no mesmo sector. Eu, o meu traballo, a parte de crear contido, é... xestionar outros talentos, campañas publicitarias, adquisición de talentos nunha empresa moi grande do audiovisual. Entón, sí, teño todo o traballo, pero é moi similar. Aparte de todo o positivo que ten ser creador, ti ves algo negativo nel? Sí, todo ten un lado negativo, algúns afectalle máis, algúns afectalle menos. Creando contenido especificamente na plataforma de YouTube ou noutras plataformas, pero digamos como influencer ou como creador de contido digital, hai que ter moi en conta, eu sempre penso que en internet nada desaparece, se te expós, estás expoñendo todo, o todo que ti subas estás expoñendo a xente que está baixo anonimato dunha conta que non sempre pode ter un nome falso e demais. E bueno, algo que destacaría serían os haters, que poden faltarche o respeto de maneira bastante grave. No meu caso, hubo ameazas de morte e demais, que son tonterías, porque son tonterías, pero son desagradables ter que lidiar con certos comentarios, ou dites certos complexos, os seguidores poden recalcarchos, se ti non tens por que mostrarlos, pero a lo mejor tes certa debilidade, e os seguidores non son todo os respetuosos que deberían. Eso, sumado a pouca reputación que algúns creadores as gañan, algúns creadores non actúan ben e collemos mala reputación todos, sumado a todo iso, é tal vez o a problemática de ser un persoaxe público, de crear contido, e que ás veces non pensan que eres un creador, simplemente que queres crear contido para entretenimiento, e bueno, hai situacións desagradables e malas épocas, pero bueno, a grosso modo acostumaste a leválo e a pasar de todo. En a túa canle, cale a túa... a túa sección de contido favorito? A miña canle, a verdade é que é moi variada, porque cando algo xa non me chea, cambio totalmente. Fixen programas de variedades similares á televisión, adaptenos a redes digital, fago desde gaming, contido gaming, xogando con cousas, pero sempre así dándolle un toque de humor. A miña función é entreter a xente de todo tipo de edades, de todo tipo de países e demais, e facer que desconecten da vida, que é bastante dura últimamente máis, entonces esa é a miña función. Entreter, e a veces xogo, a veces falo, a veces fago un sketch, a veces fago de todo. Pero non teño unha sección que eu diga, bueno, pues depende. Hoxe podo facer unha cousa e me encántame, hoxe podo enseñarte a miña vida, enseñarte o meu coche, ou hoxe podo xogar un parchís e disfrutalo. E facer que te entretengas.
Siempre. Bueno, pues isto é todo, Mar. Moitas grazas por estar aquí para concedernos esta entrevista e moitas grazas por todo. Gracias a ti e a vos. Espero que todo el mundo esté contento con esta entrevista.